Barreiro, investigadora do CIDMAGA e, ademais, estudante de doutoramento na Universidade da Coruña, o programa de doutoramento en Estatística e Investigación de Operacións. E, bueno, pois é un gusto tela aquí porque eu traballo con ela nun proxecto relacionado cos lumes e, aínda que aí figura o meu nome, pois todo o traballo e todo o mérito é de Marta, vale? Entón, bueno, Marta, adiante. Bueno, moitas gracias, María, pola presentación e moitas gracias a Melisa por deixarme participar hoxe aquí. É un placer poder estar aquí con vos, compartindo, bueno, todas as charlas e os melindres, por certo. E, bueno, intentarei ir máis ou menos rápido. Eu hoxe veño a facer unha presentación un pouco diferente ao que estou acostumada e tamén un pouco diferente ao que vimos polo menos na sesión da tarde. Non vou a presentar algo que fixese eu, no sentido de que algo que desenvolvese eu, sino veño como usuaria a presentar unha ferramenta que eu traballo, que a min me é moi útil, bueno, que a nós nos é moi útil, e que penso que, bueno, se algún día necesitáis algo de datos meteorolóxicos, pois tamén vos pode ser moi útil a vos. Bueno, os datos meteorolóxicos se utilizan en diferentes áreas, non sei, pois, por exemplo, en ámbito da saúde, pode ser a cousas do cambio climático. Nós, concretamente, traballamos no ámbito dos incendios forestais e aí necesitamos moitos datos meteorolóxicos, como poden ser, por exemplo, pois a humidade, a temperatura, a dirección, a velocidade do vento, etc. Entón, hai diferentes servicios, bueno, hai varios servicios que ofrecen datos meteorolóxicos en aberto. Algún dos problemas que nos atopamos ao desenvolver os algoritmos que facemos é que os diferentes servicios se consultan de formas diferentes e ademais devolven os datos cun formato diferente. Entón, se a veces queres consultar uns datos, por exemplo, da EMET e outros de Meteo Galicia, os formatos nos que tú tes os resultados das consultas son distintos e non é sempre fácil usar diferentes servicios. Entonces, bueno, eu veños a presentar un paquete Meteo Spain, que non desenvolvimos nós, como xa dixen, pero que permite obter datos nun formato compatible entre os diferentes servicios meteorolóxicos. O paquete Meteo Spain o que permite acceder é a EMET, a Axencia Estatal de Meteoroloxía, o Meteocat, que é a Axencia Meteorolóxica de Cataluña, Meteomatic, que é un servicio privado, creo, que ten estacións por toda España. Despois a RIA, que é a rede de información agroclimática de Andalucía, se non me equivoco, e Meteo Galicia, que creo que, bueno, todos máis ou menos o coñecemos. Pero, bueno, por se alguén non o conoce, é a Axencia de Meteoroloxía de Galicia. Meteo Spain é un paquete que está no CRAN, entonces se instala, pois, como supoño que todos sabemos, facendo un install package, e ademais ten moi boa documentación, ten moitos manuais, ten moitos viñetes que se chaman en R, e a verdad que eu creo que é bastante fácil de usar por toda a información que ten. Por si vos interesa, puxen aí a dirección onde podedes atopar. E así, por facer un resumen, Meteo Spain ten 4 funcións principais. Unha é Get Meteo From, que nos permite obter os datos do servicio meteorolóxico que seleccionemos, que, como vos dixen, son 5, a EMET, Meteocat, Meteoclimatic, Meteo Galicia e RIA. Despois ten outro parámetro que é Options, que son as opcións que queremos seleccionar, que están relacionadas, sobre todo, ca temporalidade dos datos, se queremos datos diarios, semanais, mensuais, cada 10 minutos, depende tamén do que ofrezca o servicio, evidentemente. E se configura con outra das funcións que é a última, isto que foi ordenado, que é Service Options. Service Options será o que nos vai deixar configurar todas as opcións que queiramos para obter despois os datos. Despois hai outra función que é Get Quota From, que permite obter información da API que utilizamos no servicio meteorolóxico. Non todos os servicios meteorolóxicos teñen unha API, nin unha API key, pero, Meteocat e a EMET, por lo menos, sí que teñen. E Meteocat, concretamente, ten unha limitación de consultas. Podes facer, non me sei os números, porque, sinceramente, eu non traballo con Meteocat, pero, hai un número limitado de consultas que tú podes facer e, utilizando esta función, podes ver as consultas que levas realizadas co teu usuario e cantas te quedarían por facer.
por decirlo de alguna forma. E despois temos Get Stations Info, que nos vai dar información de todas as estacións que ofrece o servicio. Ten dos parámetros tamén, que é Service, que nos dice o servicio que queremos consultar, e Options, porque non todos os servicios, pois, por exemplo, a EMET ten algunhas estacións nas que ten datos diarios, pero se, por exemplo, queremos consultar datos cada 10 minutos, pois non son as mesmas estacións. Entón, temos que especificar que datos queremos ou que temporalidade de datos queremos para ver que estacións poden proporcionar esos datos. Entón, bueno, vou explicar así un pouco por encima, ainda que vou ir pondo onde está esa información de todo. A EMET dispón dun servicio Open Data, que non sei se o coñecedes ou non, pero bueno, é un catálogo de datos abertos, basicamente un API REST que nos permite utilizar, non, a súa información meteorolóxica. Non sei como de familiarizados estades co que é un API REST, pero, así por resumir, é un servicio que nos vai prover dunhas funcións que nos van a dar a capacidade de facer uso dun servicio integrado nunha aplicación propia e de forma segura. Bueno, si queredes ver un pouco máis sobre o servicio de datos abertos da EMET, aí tedes a súa URL. Basicamente, o que imos a ter que facer é conseguir unha API key, que é o que nos exixe a EMET no seu servicio Open Data, que é unha contraseña asociada a un usuario e que vai a facer que todas as nosas consultas ao servicio de datos da EMET estén identificadas. Isto non ten nada que ver co paquete Meteospain, como digo, é do servicio de datos abertos de AEMET. Entonces, o catálogo de datos abertos da EMET é público, teñen un montón de datos. Bueno, aquí puxen algún deles, pero hai moitísimos máis. Os que a min máis me interesan son os que están dentro de observación convencional, que se pon datos de observación por estación, que para cada estación meteorolóxica, bueno, dan datos da propia estación, como son o identificador, as coordenadas, a altitude, a data e hora do período de observación, pero tamén dan outros datos como a precipitación acumulada, velocidade e dirección do vento, humidade relativa, insolación, presión, bueno, vedes aí toda a lista e isto podese consultar. Entonces, bueno, eu quería ensinarvos un pequeno exemplo de como usaríamos o paquete Meteospain para obter uns datos da EMET. En primer lugar, teríamos que conseguir a API key que vos comentei antes e, bueno, para non utilizar chaves dentro do código, creo que comentou antes Marcos, utilizamos un paquete que, bueno, está no CRAN, puxeno aí, pero non falar moito máis del, que é o Keyring que, bueno, nos permite ter a API key, bueno, ou cualquier contrasinal sin ter que terla escrita no medio do noso código. Entón, bueno, simplemente, para obter os datos diarios das estacións da EMET, o primeiro que tendríamos que facer é definir as opcións que imos querer, que o facemos, como vos dixen antes, ca función Service Options, en este caso o Service e a EMET, e simplemente os parámetros que temos serían a resolución, querríamos pois datos diarios, lle diríamos desde cando hasta cando, o sea, desde este caso do 13 de outubro, e lle poríamos que a API key, bueno, se pon ca función keyget, que non é deste paquete, sino é do keyring. E unha vez que temos as API options definidas, simplemente facemos get meteo from, lle decimos a EMET, e lle decimos que as opcións son as que acabamos de definir. Bueno, este é un exemplo, fixen un summary do data que devolveríamos, é un obxecto espacial, vale, un SF, e este é a pinta que tería, bueno, facendo summary as variables que nos mostraría de AEMET. Entonces, bueno, como vos dixen, o exemplo que puxen era para datos diarios, pero aquí o interesante é saber que temporalidade, non? Ou que resolución temporal podemos ter nos diferentes servicios. Para a EMET, concretamente, podemos ter datos das últimas 24 horas seleccionadas, medias agregadas diarias, medias mensuais agregadas, ou valores anuais agregados. Aquí vedes as 4 resolucións. Os parámetros que subliño son os que son obligatorios. Non todos os parámetros son obligatorios en todas as funcións. Por exemplo, para o daily, por exemplo, non? Que son as medias diarias, sí que lle temos que pôr unha fecha de inicio, pero non unha fecha de fin. Se a fecha de fin non lla poñemos, por defecto, colle todos os días hasta hoxe ou hasta que a EMET proporcione datos, porque non sempre teñen os datos hasta o día actual. Bueno, no caso, por exemplo, dos valores anuais, por unha limitación hai que porlle a estación para que os queremos, porque a EMET tampouco permite coller moitos datos para moitas estacións. Entón, bueno, nos limita por aí. Bueno, para ver outra das funcións que vos dixen, que era de Get Stations Info From, pois simplemente eso, tamén definiríamos as opcións, como vedes aí, con API Options,
e lle pediríamos a Get Stations Info From a EMET. Entonces, teríamos un obxecto tamén, un obxecto espacial, tamén tipo SF, que, bueno, fixenlle un summary para que vexades un pouco a información que nos proporcionaría das diferentes estacións. E agora o que este patrón se vai repetir en todo o resto de servizos. Entonces, vou vos explicar un pouco as pequenas diferencias que hai, pero se quixéramos traballar nun mesmo proxecto con datos de diferentes servicios, veríades que é moi fácil porque as funcións son sempre as mesmas. Entonces, Meteocat, por exemplo, ¿no? Como vos dixen tamén, bueno, si o comentei, pero tamén necesito un API key, que isto é análogo ao de AEMET, simplemente entrades na web que vedes aí e vos explican o servicio que teñen, o catálogo de datos e tamén como conseguir a API key. E, bueno, algúns dos datos que proporcionan son a precipitación, umidade relativa, velocidade e dirección do vento, temperatura, presión atmosférica e moitas máis, non as puxen todas. Neste caso, en Meteocat, o que podemos ter son os datos das últimas 4 horas seleccionadas, que coa resolución instant, como vedes aí. As horas, bueno, non son horarias, son cada 30, 60 e a veces hasta 90 minutos. Poñéndolle resolución hourly e podemos darlle unha fecha de inicio, se non lla damos vai coller as do último día. Igualmente temos medidas diarias agregadas, que neste caso sí que teríamos que darlle unha fecha de inicio e non de fin, porque collería por defecto hasta o día de hoxe, mensuais e anuais, como podedes ver aquí. Aquí vos puxen as diferentes funcións e, como dixen antes, os parámetros que están subliñados son os que son obligatorios. Bueno, meteoclimática é un pouco diferente, é non profesional, é o que lín, eu nunca utilicei, se vos son sincera, pero, bueno, sí que entrei na web a ver un pouco como era, pon que os datos non están respaldados por ningún organismo público, non sei o que eso significa, así que nin como funcionan, porque non nos validei. Pero, bueno, sí que sei que proporcionan algúns datos como a temperatura, humidade relativa, precipitación, direccións do vento, pero só os dan para o día actual, non guardan datos pasados, e, ademais, só permiten dar datos para unha estación. O que pasa é que isto de unha estación despois resulta que é un pouco trampa. Por exemplo, o exemplo que vos poño aquí sería a forma de configurar, non? Sería darlle Meteoclimatic Options e decidir unha estación. Non hai que darlle a resolución, porque como só hai as do día actual, pois por defecto xa vai coller esa. Pero, como vedes aquí, por exemplo, a estación que lle damos é SCAT 08. E isto, en realidad, son todas as estacións da provincia de Barcelona. Puxen aí abaixo. Son todas as estacións españolas, SCAT son todas as de Cataluña e SCAT 08, por exemplo, son todas as de Barcelona. Non mirei exactamente como serían as de Galicia, por exemplo, pero, bueno, no enlace que poño abaixo, que é do paquete Meteoclimático, explican isto por si alguén tuvese maior interés. Bueno, Andalucía, pois é análogo ao que vos contei anteriormente, só que, bueno, teñen as estacións en Andalucía. E neste caso non necesitas ningún API key nin nada, simplemente, bueno, van a proporcionar igualmente variables de temperatura, humidade relativa, velocidade de dirección do vento, precipitación, radiación e moitas máis. E só van a ter dúas resolucións, que son as medias diarias agregadas ou as medias mensuais agregadas. Neste caso, hai que decirlle pois a resolución e as estacións para que as queremos, que poden ser unha ou varias, porque pode ser un vector. O nome das estacións aquí é un pouco raro, pero, bueno, podemos conseguirlo utilizando outra función, que era Get Station Info From. E, bueno, basicamente o primeiro número é un identificador de provincia, o segundo número é un identificador da estación. E aquí puxemos un resumen do que sairía con estas opcións de aquí, para que vexades que as variables, que, bueno, non sei se vos acordaredes, pero non son exactamente as mesmas das que devolve a EMET, porque isto depende do servicio. E, bueno, por último, vemos as de Meteo Galicia, que estas son as que máis utilizamos nós. Bueno, ten tamén moitísimos datos, aquí puxen un exemplo de varios, tedes aí a web por si queredes máis información. E en Meteo Galicia o que podemos conseguir son os datos das últimas horas, o sea, das últimas medicións de todas as estacións, os datos das últimas 24 horas con Current Day, medias diarias agregadas con Daily ou medias mensuais agregadas con Monthly. Se non lle pomos nada, se simplemente pomos Meteo Galicia Options e disto deixamos vacío, por defecto vai coller esta resolución, que son as últimas medidas que teñen as estacións. Bueno, fixen aquí un exemplo, puxenlle nas opcións puxen vacío, polo tanto vai coller as últimas medidas das estacións e despois fixen aquí un plot sin máis para que vexarades, por exemplo, algunhas das variables que podemos ver
isto evidentemente así, sin máis non vemos nada. Hai que, por certo, ter o paquete SF, que, bueno, o poño aquí, tamén está no CRAN. Fíxenlle un summary tamén, por si queredes ver, bueno, as variables que devolve. Temos altitude, temperatura, humidade relativa, precipitación, dirección do vento, velocidade e insolación, que, bueno, para nós moitas veces son suficientes. E, bueno, basicamente, como podedes ver, inda que as variables son distintas, o formato é sempre o mismo, entonces, inda que tuveramos que coller algunhas variables de Meteo Galicia e outras de AEMET, por exemplo, poderíamos combinalas dentro do mismo código sin maiores problemas. E, bueno, só por último contarvos que, como vos dixen que eu utilizaba, bueno, que nós utilizábamos isto no mundo dos incendios forestais, realmente para un caso de uso, non, que nos temos é calcular os vectores de desplazamento dun incendio. Para calcular os vectores de desplazamento dun incendio, entre outras cousas, necesitamos os ventos. Neste caso, os ventos orográficos. Pero, bueno, primeiro que necesitamos é calcular os ventos. Entonces, primeiro temos as coordenadas do incendio, entón, coa función getStationsInfoFrom, collemos as coordenadas das estacións máis cercanas ao noso incendio e nos quedamos cas 3 máis cercanas, concretamente. Entonces, despois desas 3 estacións nos descargamos a información da estación, que son a altitude das coordenadas, tamén a temperatura, a velocidade do vento e a dirección, e se hai tamén do refacho, que a veces son as rachas máis, que teñen máis velocidade. E todo isto introducímolo nun programa que se chama WinNinja, non sei se conoceredes, tamén puxei o enlace por se alguén lle interesa, que o que fai é calcular ventos orográficos, é dicir, son ventos que teñen en conta o modelo digital do terreno, as pendientes e os obstáculos que pode haber e que son os que máis nos interesan dentro dun incendio forestal. E, bueno, aquí o que vedes que non se ve moi ben, pero, bueno, sería isto, é unha imaxe de, o cálculo do índice de vegetación que sacamos dunha das imaxes de satélite do Sentinel-2, concretamente. Esta elipse é o que nos identificamos como perímetro de incendio solo cas descargas das aeronaves antes de ter esta imaxe. E isto é o vector de desplazamento que calculamos, porque o incendio, que non se ve moi ben, creo, non? Pero, bueno, o incendio empeza por aí pola parte de abaixo e vai cara ao norte. E, bueno, nada máis. Moitas gracias e ao descanso. ¿Alguna pregunta por aí? Bueno, gracias, Marta. Quero decir que non sei se todos estades familiarizados con datos meteorolóxicos, pero sí que é verdad que é unha covariable que empregamos habitualmente en moitos modelos. E este traballo que presenta aquí Marta, pois para os que vades a meter algunha covariable en algún traballo, pois xa vos dá moito traballo feito, é dicir, se mirades o vídeo unha vez pasada a xornada ou ben a diapositiva, non veredes de que útil vai a ser este traballo ou esta presentación para os vosos futuros traballos. O sea que, bueno, eu non teño nada que preguntar porque sei de sobra como está isto feito, pero sí que poño un valor porque realmente é algo, é un esforzo que la fixo por traelo aquí, por presentar cando é unha covariable que se usa na multitude de traballos desde o punto de vista espacial e temporal, e que vos vai a simplificar moito a vida, porque xa o fixo ela, entonces, pois xa está. Entonces, bueno, creo que merece un gran aplauso.